Esta é a fonte de Quinzán do Carballo, en San Martiño do Mato, Taboada. Hai aproximadamente 6 meses que os veciños acudiron ao Concello para solicitar o arranxo e mellora da mesma, xa que daquela presentaba este aspecto. O Concello decidiu axudar a reparar e recuperar esta fonte, para o que enviou a Brigada de Obras, que xunto os veciños da parroquia fixeron posible a restauración da mesma. No Brao viñeron aquí uns veciños de Quinzán do Carballo, que había unha fonte ali que se encontraba, bueno, pues toda coberta de maleza, mal arreglada, que incluso que, bueno, antiguamente sí que era unha fonte no cal tiñan unha auga bastante boa e disfrutaban dela os veciños polo significado que tiña. Entonces, bueno, pues simplemente nos desplazamos hasta ali a ver o tema. Despois, unha vez falado cos veciños, pues tiñan absolutamente toda razón, que era unha pena que aquilo estuvera nas condicións que estaba, e mandamos a Brigada de Obras, e en colaboración tamén con algún dos veciños ali, que hai que reseñar que algún dos veciños de ali pues tamén colaborou bastante na restauración de todo o entorno, pois arranxouse a fonte esta en Quinzán do Carballo. O cambio é notorio e hoxe os veciños amosan a satisfacción porque a fonte fose recuperada de novo. Ademais de limpeza e restauración, tamén se actuou no entorno da mesma, onde se lle fixeron unhas escaleiras de acceso, se lle puxo lousa no chan, bancos, papeleiras e incluso unha mesa. Unha fonte que foi feita con aportacións dos veciños de Quinzán do Carballo, que xuntaron 250 pesetas en moedas de prata para facer a obra aló polo 1905. Houve unha necesidade de auga na época e, claro, a xente non tiña recursos. Pois tínhamos aquí un veciño o Brás, o Elías, que ten un documento que nos ratifica a procedencia dos recursos para a construcción, no valor de 250 pesetas en monedas de plata. Eso foi toda a comunidade, que venderon un monte aquí no lugar para recaudar eses recursos, os recursos da obra. Bueno, pois a obra foi construída, que consta aquí a inscripción de Don José Sá Díez. Que é o maestro. Ou se cree que é o maestro, non? Se cree que é o maestro porque ten aquí un PO, Proyecto e Obra, supostamente. E antes comentábame que tamén do outro lado había unha inscripción. Sí, a inscripción é propiedade dos veciños de Quinzán, do ano 1905. Un gran esforzo económico e que fixo posible entón que todos os veciños se puidesen abastecer de agua potable nesta fonte. Os anos pasaron e os adiantos viñeron con eles. A auga instalouse en todas as casas co conseguinte abandono da fonte ata que hai un ano os veciños empezaron a facer xestións para recuperala, algo que acadaron hai 6 meses. Estuvemos aí traballando, intentando buscar pois axuda aos veciños ocupados no seu, non se pode tal, buscamos auxilio, buscamos axuda no ayuntamiento, por varias veces pois non foi posible, pero gracias a Dios con a axuda agora do Ramiro, porque o Ramiro portouse con nós de maravilla, eso é verdade. A primeira, verdade, Rubines? A primeira, colleu o teléfono, pam, pum, e digo, eso. Así que o Concello mandou a Brigada de Obras que xunto aos veciños fixeron posible que a fonte volvera a florecer de novo. A alegría personal miña xa é indescriptible, e a alegría da xente toda, do povo, contentísima, todos, non houve fallo ningún, todos participaron e todos pois están aí. Creo que están orgullosos do patrimonio que teñen aquí. E agora vir beber un vaso de auga de vez en cando. Veñen a auga e próbana e gústalles e disfrutan. A xente tamén maior, hasta temos uns banquiños aí, gracias ao... Mira,
temos uns bancos aí para que disfruten, tomen unha auguinha no brao, isto é unha maravilla. Un conxunto histórico e patrimonio do pueblo. Donde traballaron tamén na reconstrucción parte dos veciños da parroquia. Todos, con maior ou menor participación, pero todos participaron, traballando, contribuindo, transporte, en fin, equipamento, material, todo. E foi un complemento con o ayuntamento, con a brigada, que tamén se portaron, como ben ves, pois o traballo non se fixo gran cousa, digamos, excepcional, pero moi ben. Fonte e entorno que a partires de agora disfrutarán todos os veciños deste lugar e tamén visitantes que se acheguen ata o mesmo. Unha mellora a que engadirán pequenos detalles como plantar flores ao redor. Os veciños comentáronnos outra das necesidades da zona, o arranxo da pista de acceso ata o lugar, que din é estreita e está chea de bulleiro, polo que necesitaría unha capa de zahorra ou de cemento. Por outro lado, anunciar que este pequeno can de raza mastín, tamén veciño de San Martiño do Mato, necesita dono, así que quen queira facerse cargo del pode poñerse en contacto con Carlos, chamando o teléfono 699 62 9882. Ai, que bonito é! É bonito. Precioso.